Que fai isto aquí? Hola, que tal? Benvidos a Reconcho Game. Dios, que este 2021 vai ser dinámico. Hoxe quero falarvos do Among Us. Among Us é un videoxogo para festas desenvolvido por Innersloth no 2018 para PC, iOS e Android. Neste xogo poñémonos na pel duns tripulantes dunha nave ou base espacial e ademais teñen que investigar quen son os impostores que andan a sabotear a nave e que tamén andan asesinando a tripulación. E o xogo remata cando queda un deses bandos en pé ou con posibilidades de gañar. Se hai máis impostores que tripulantes normais. Por que se fixo tan popular este xogo no 2020? E por que está xogando xente que nunca xogara? Está morrendo xente que nunca morrera. Pois porque houve un boom de retransmisións por parte de twitcheiros e youtubeiros famosos, e non é casual que isto sucedese en plena pandemia, porque este é un xogo que se presta moito a novos hábitos que tivemos na época de confinamento, como son as videochamadas ou chamadas de voz directamente. As novas formas de quedar cos amigos. E por iso, ao non poder quedarnos nunha mesma casa, a facelo a distancia, Among Us funciona como un perfecto sustituto dun xogo de mesa. Mellor dito, de dous xogos de mesa. Porque hai dous xogos en concreto que os pilla e lles hai un remozado espacial e temos o Among Us. O primeiro deles no que estaría baseado sería o Asasino, ou o Policías e Ladróns, ou o Mafia, segundo a zona, non sei en galego se ten algún nome específico. Este é un xogo no que se nos reparte unha carta a cada persoa que adxudica un rol nesa ronda. Por exemplo, se sai o Rei de Espadas, tocarache ser policía. Se che sai o As de Bastos, ladrón ou asasino. Se sai a Sota, a raíña. Sí, xa sei que vos se chamades de outra maneira, pero a raíña é o nome oficial, vale? Podería haber algunha personaxe máis segundo a versión que xoguedes, e logo o resto de cartas serían pois xente común, que está aí para morrer. Neste xogo, a misión do policía é descobrir quen é o asasino, antes de que este mate ao resto das persoas que están xogando chiscándolles o ollo. E o asasino tamén pode facer cómplices para que maten por el botándolles a lingua. E así despistar a policía máis. E a raíña, si xa sei que chamas de outra maneira, poderá ir resucitando a quen morreu pois mandándolles un bico. E o resto dos cidadanos, como dixen, pois están para morrer ou ser cómplices. E nisto, a gracia do xogo é intentar, mirando cada unha as caras do resto, ver quen pode ser policía, quen pode ser ladrón. Home, se ti es policía, tens que buscar quen é ladrón, e se es asasino, tens que mirar a alguén que non sexa policía para matar. Imos ver un exemplo. Vale, eu son a raíña, pero... Ui. Miguel está mirando moito para un lado e para outro, debe ser policía. Ou será o Brais? Ningún chiscou, así que non deben ser os asasinos. Será? E logo ti mañá non traballas, gallos. Ou pode ser... Espera, estáme a botar a lingua? Quere que sexa seu cómplice? Como se traslada isto a Among Us? Pois temos roles, neste caso dous, tripulantes e impostores. O tripulante sería xente común, pero que neste caso ten máis cousas que facer que morrer, xa que teñen que reparar as distintas máquinas, facer tarefas que se lle requiren e pode dar aviso de alerta se descubra algún cadáver. E por outra banda teríamos os impostores, que sería un asasino, que teñen que aparentar normalidade, igual que cando estás xogando de cartas tes que ter aí cara de póker, pois aquí aparentar que fas cousas de tripulante normal, e cando ninguén te vexa, pois aproveitase, pa. Así que neste caso, en vez de chiscar o ollo, tes que clicar en kill, pero xa está, clicar en kill. En este caso, o rol do policía transfórmase nunha especie de xurado popular para todos os participantes, que nos leva ao segundo xogo, o Lobo, ou tamén en algún caso a Vida Durme. Neste xogo de mesa temos tamén dous bandos, aldeáns e homes lobo, e hai un narrador que guía e vai facendo avanzar o xogo. Ao igual que antes, repartiránse unhas cartas que adxudicarán os roles, se somos aldeáns ou homes lobo. E o xogo divídese en dúas tandas, o día e a noite. Durante a noite só están expertos os homes lobo, o resto da xente pecha os ollos. Entón, nese momento, o narrador pídelles que seleccionen a alguén para matar. Entón, a seguinte mañá, a vila descobre que asasinaron a tal persoa. E a partir de aí, pois hai un debate de saber quen puido ser. Sí que van ser pistas moi peregrinas porque en plan,
bueno, eu estaba cos ollos pechados e sentí que aquí alguén movía o brazo ao meu redor, debe ser que estaba sinalando a alguén. O sea, son pistas un pouco con pouco sentido, sobre todo ao comezo. Despois xa se van ir vendo certas razas ou certos patróns. Dicir que tamén dentro dos aldeáns hai certas personaxes especiais, pero non nos imos meter para non liar máis. En fin, que despois do debate chega un momento de votar, e a persoa máis votada será expulsada do xogo, que nese momento revelará se era un home lobo ou era un aldeán normal. E así sigue ata que ou se expulsan a todos os homes lobo ou os homes lobo logran superioridade numérica sobre os aldeáns. E isto entronca directamente co sistema de votación no Among Us cada vez que se fai unha reunión ou unha alerta de cadáver. Aquí a xente fala, só que en vez de falar de ui, eu sentín aquí ao lado que alguén movía o brazo, non, aquí estamos vendo a xente como se comportaba. Eu cruceime con fulanito en tal sala, eu vin que aí non estaba facendo tarefas ningunhas. Igual unha persoa que non sabía xogar tripulante caeu yo morto porque non sabía que andaba. Entón, vemos que según como interpretes o xogo de asasino, van derivar neste sistema de votacións do lobo. Aí está a mezcolanza dos dous xogos. E aquí é vantaxe usar un sistema cun chat de voz, como por exemplo o Discord, que se popularizou moito para este tipo de debates. Non, eu vinte porque estabas comigo checarte, pero por que viñas dali cando todo o resto viña do outro lado? Pois os debates son máis ricos que no propio lobo, ou a vila dorme. E que estas interpretacións que fagamos tamén nos darán máis pé a lanzar argumentos en contra ou a favor de según que xente para mantela ou votala, co cal expande as posibilidades que teríamos no xogo normal da Vila Durme ou do Lobo. Así que por estas dúas cousas eu creo que funcionou tamén o Among Us. Unha, porque é un formato que funciona moi ben en confinamento e en épocas que estamos con encontros restringidos, e que tamén é un formato que non é tan videoxogo coller un mando, un teclado e ter unha virguería cos controis, senón que interpretar un papel como faríamos en estes dous xogos de mesa. O sea que é un xogo de mesa electrónico. Imagino que moitos de vos coñecedes este xogo. Se non coñecíades e queredes botar partidas en galego, pasadevos polo Discord de Among Us en galego. Deixo aquí o Twitter, que xa tedes aí toda a info. E nada máis, lembraros que temos novo vídeo os martes e vendres, que estamos nos Twitter, no Facebook, no TikTok e no Instagram. Temos tamén podcast. E non deixedes de suscribirvos para máis contido así en galego sobre videoxogos, pero xa vedes que non é todo tan videoxogo. É sobre a vida, e neste caso a morte tamén. E xa estaría. Saúdos de Iago Gordillo e coidadevos.